que son as fontes históricas? As fontes históricas son uns elementos de diferentes tipos que nos axudan a saber que pasou no pasado. Os historiadores úsanas para facer unha análise obxectiva do pasado e poder explicarnos aos demais o que sucedeu. Existen dous tipos de fontes históricas: escritas e non escritas. Imos coas fontes históricas escritas. Que son estas fontes? As fontes escritas son aquelas que recollen información a través da escritura sobre diferentes materiais. Entre os materiais están a pedra, as peles, o papel, existen diferentes tipos de fontes escritas. Imos ver a continuación as máis importantes. Xornais, cartas, libros, inscricións en pedra, barro, metal, diarios, memorias, documentos legais como contratos, tratados, por outra banda, temos as fontes non escritas, que son aquelas fontes históricas nas que a información non é extraída da escritura de textos. Poden ser de diferentes tipos. Fontes materiais. Destacan nestas fontes as moedas, as armas, os edificios, as esculturas, as vestimentas, as xoias, as ferramentas. Olla aquí algunhas destas fontes: xoias, moedas, vestidos ou armas. Tamén dentro das fontes non escritas atopamos as fontes gráficas, entre as que destacan a pintura, a fotografía, os mapas, as películas, e finalmente temos as fontes non escritas, orais como son cancións, lendas, entrevistas, oracións. Ata aquí a clase de hoxe. Agora tócache. Responde. Unha entrevista pode ser de máis de un tipo de fonte histórica?
Xa o sabes? Pois vexamos a solución. A resposta é si, porque se a vexo na tele será unha fonte non escrita oral e se a leo nun xornal será unha fonte escrita. Moi ben! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas!